Moi bons días a todos os presentes e a todos aqueles que nos vedes a través da páxina web. Damoslle conta dos asuntos abordados na reunión da Xunta de Goberno celebrada hoxe, luns 1 de abril do ano 2019, debido á urxencia de algúns temas a tratar. Na xuntanza aprobamos en materia de cultura as bases reguladoras da convocatoria do 38º Premio Blanco Amor de novela longa, que poden participar todos os autores que presenten unha ou varias obras escritas en galego según a normativa oficial. As novelas terán unha extensión mínima de 150 folios, mecanografados ou escritos en ordenador fonte Times New Roman tamaño de fonte 12, a unha soa cara e a 2 espazos, ou de 75 folios mecanografados ou escritos en ordenador con mismo tipo de letra, a 2 caras e a 2 espazos. Así mesmo, as obras que se presenten ao certame deberán ser inéditas e deberán presentar de cada obra 5 copias asinadas cun lema en paquete sen remite dirixido á Deputación de Ourense, Rúa Progreso número 3232003 Ourense, facendo constar no exterior para o 38º Premio Blanco Amor, nun sobreanexo pechado e baixo o mesmo lema. Indicaránse o nome e o enderezo do autor ou autora e, de ser posible, o seu teléfono e enderezo electrónico. O prazo de admisión dos orixinais rematará o venres 16 de setembro do ano 2019, 122 aniversario do nacemento de Eduardo Blanco Amor. En canto ao xurado do premio, será nomeado pola Deputación de Ourense e a Fundación Eduardo Blanco Amor, e estará composto por 5 membros de recoñecido prestixio no ámbito da cultura galega. O premio, que poderá ser declarado deserto, está dotado con 15.000 euros, é un dos premios con maior dotación económica no que é os premios literarios en Galicia. É unha obra escultórica e a súa entrega terá lugar nun acto literario organizado pola Deputación de Ourense e a Fundación Eduardo Blanco Amor o domingo 1 de decembro do ano 2019, coincidindo co 40 cabo dano do autor da Esmorga. Decirlles que a semana pasada presentouse en papel na sala de xuntas desta Deputación Provincial a novela ganadora do ano 2018, Por puntos, de Manuel Portas. Por outra banda, continuando no ámbito cultural, tamén aprobamos as bases e a convocatoria do 15º Certame de Artes Plásticas da Deputación de Ourense, no que poden participar todos os artistas con idades comprendidas entre os 18 e os 30 anos, e cada concursante pode participar cun máximo de 2 obras. Este certame é un dos que ten mellor acollida de todos os presentados na Deputación de Ourense. O seu obxectivo é fomentar a creatividade a través das artes plásticas. A convocatoria deste certame realízase para modalidades de pintura, escultura, grabado e calquera outro tipo de expresión artística, vídeo, arte digital, etc. A temática será libre, admitíndose todo tipo de tendencia estética, así como o emprego de calquera tipo de técnica e material. As obras deberán axustarse ás seguintes características. No caso da modalidade de pintura non deberán ser superiores a 2 metros e calquera das súas dimensións. En escultura terá unha altura máxima de 1,80 m. É unha base que non superará 1 metro por 1 metro, 1 metro cuadrado. Para o grabado e outras expresións artísticas as medidas serán libres. En canto aos premios, que ascenden a un total de 7.000 euros, establecense sen distinción da modalidade e son os seguintes. O primeiro premio está dotado con 3.000 euros, o segundo con 2.000 euros, o terceiro premio con 1.000 euros e haberá tamén 2 accesis de 500 euros cada un. De todos modos, as obras non poderán estar premiadas con anterioridade en ningún outro certame artístico. Asemade, a Deputación realizará unha exposición no mes de setembro cunha selección dos traballos presentados e realizará o correspondente catálogo de todos os traballos presentados ao 15º certame. Os interesados en participar poderán presentarse desde a convocatoria deste certame no BOP ata o día 15 de xuño do ano 2019. As obras entregaránse ou serán enviadas ao Centro Cultural Marcos Valcárcel da Deputación Provincial de Ourense. Para a súa identificación, as obras levarán un lugar ben visible, un lema identificativo que pode ser común ás obras presentadas polo mesmo autor. En sobrepechado, a parte incluirá un boletín de participación no certame ou copia deste por cada obra presentada, debidamente cuberto e cunha copia do DNI do autor. No exterior do sobre figurará o lema de obras ou obras. O xurado está integrado por un mínimo de 5 persoas vinculadas ao mundo das artes plásticas. No apartado cultural tratámonos ao ámbito da cooperación, onde aprobamos a expropiación forzosa para a execución da obra de Beirarrúas en Fonteboa, Nacional 525, no término municipal de San Cibrao das Viñas.
Por último, na xuntanza esta mañá aprobamos diversas medidas en materia de servicios sociais, como son a modificación das bases do programa Chegou 2019, no que respecta ao Concello de Boborás cando por erro se lle asinou un grado que non se correspondía. A mesma modificación que hoxe refírese ás bases do concurso para a concesión de axudas para proxectos de prestación de servicios sociais, no que tamén o Concello de Boborás aparecía por erro co grado que non lle correspondía. Por último, a Xunta de Goberno da Deputación aprobou tamén dúas axudas directas por razóns de emerxencia social, e tendo como entidade colaboradora ao Concello de Tabodela en ambos casos, unha delas por importe de 6.000 euros coa finalidade de repoñer os danos causados por un incendio en Mesón de Calvos ou en Veredo, en Tabodela. Como saben vostedes, este tema saliu no periódico, unha familia que lle ardeu unhas caravanas e un coche, e agora a Diputación Provincial falle chegar por medio do Concello, que é a entidade colaboradora, 6.000 euros para paliar un pouquiño os danos que sufriron. Tamén no Concello de Tabodola unha axuda de 1.310 euros, esta vez destinada ao servicio de limpeza e desinfección dunha vivenda emprazada na Chaira, tamén no Concello de Tabodela. Se teñen vostedes algunha pregunta. Bueno, por lo tanto, damos por rematada a hora de prensa. Moitas gracias e ata o venres.